Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Bueno, este vídeo é para presentarme como instructora do método BEO, que é a visión extraocular que permite ver sin ollos. Neste método, bueno, pues desarrollase as capacidades e as habilidades mentales para percibir o noso entorno sin os ollos. A parte de fortalecer a nosa vontade para desenrolar a nosa intuición, o noso ser máis auténtico. O método BEO inventou no Esperón, que é o líder a nivel mundial deste proxecto. Quería que, bueno, aclarar que isto non é maxia, ni son trucos especiais, é unha habilidade que temos humana, que nacemos con ela, pero que non desarrollamos. Gustaríame, bueno, pues, invitarvos a probar este método. Nos meniños de 6 a 12 anos o 100% de nenos ven. A nós, bueno, pues, costanos un poquinho máis porque somos seres demasiado mentais que temos moitas capas